¿Qué tal? Moi boas noites. El luns 19 de agosto, esta semana, aímos comenzar en galego. Musicais en femenino, porque hoxe está con nós Sés, María Xosé Silvar. Sés, que tal? Moi boa noite. Boa noite. Sés mellor que María Xosé Silvar, non? Que como é coñecida esta, e agora vemos como a presentamos, cantautora, filóloga, antropóloga, rabuda. Sí, sí. Bueno, podes me chamar como queira, Sés, como me chama todo o mundo. Sí. E, bueno, máis rabuda que nada do que acabas de decir. Que filóloga e antropóloga? Bueno, sí, filóloga, antropóloga, non son moitos, non son máis... Bueno, que me considero filóloga, sí, considerome filóloga, a verdad. Sí, filóloga, filoloxía é unha das miñas... A filoloxía é unha das miñas paixóns, tanto como a música, a verdad. Porque ses en música, basicamente cantante, a autora dun último traballo, co Xenio Destrozado, que se presentou a principios do mes de xuño, o disco saía aproximadamente na segunda decena deste mes, presentábase no Teatro Principal de Santiago, nun teatro principal abarrotado, e o segundo traballo desta muller da Coruña, con raíces tamén na Costa da Morte, mesmo en Inglaterra, e despois falaremos deso, pero antes de que ses se defina a sí misma, imos ver como a definimos nos. O de definirse e de poñer etiquetas non é algo que nos guste demasiado, pero sí contarles a ustedes quién es Sés y cale a música que fai. Parece que esto está muy muerto, que no habita en mí ningún, que me miró del lado un torto. Ela dirá que a mirou un torto, pero o certo é que non se pode dicir que a Sés lle fora nada mal nos últimos anos. Licenciada en Filoloxía Galega e Antropoloxía Social, é unha desas artistas que nacen en pequenos escenarios e crecen co boca a orella. Lle que gracias á vitalidade que desprenden as súas letras ou a habilidade para falar claro... Mentre haxa un rapaz de 3 anos que lle siga dicindo a unha rapaza no parvulario ti non podes xogar isto porque é unha rapaza, tiñanos que caer a cara de vergonza de falar de igualdade. Sés estáse a converter nun dos nomes propios con máis personalidade dos últimos tempos. A clave do seu éxito atopámolo nos seus ritmos americanos con acento galego, cos que comezou a súa andaina musical no ano 2007, dentro do grupo Chámalle X. A partir de aí, dá comezo unha peregrinaxe polos distintos escenarios da nosa comunidade, que conclúe no ano 2011 ca grabación do seu primeiro disco Admirando a Condición, no que deixa claro que non aspira a ser unha máis dentro do noso panorama musical. Malia que recoñece que nunca pensou poder vivir da música, 6 anos despois, Sés regresa agora con Co Xenio Destrozado, un segundo disco recén saído do forno e, segundo asegura, máis cru e máis directo, co que pretende consolidarse como unha das artistas de referencia da música galega, pero, sobre todo, da música galega feita en galego. Este é o noso resume. Esta é a idea coa que ti te identificas, como ti te explicarías? Sí, eu creo que sí, está perfecto. Aparte, estou alucinando con todos os vídeos que hai aí. Pero sí, basicamente, quizás o que máis me quedo é co rollo de que nunca pretendín vivir da música. Estou feliz, super feliz de poder facelo, desde logo, pero nunca tiven esa vontade, porque me parecía tremendamente difícil, porque hai moitísima peña que é boísima, boísima, e porque, home, son completamente sincera e non é falsa modestia. Flipo con que entre toda esa xente se xa eu a escollida, non? Para vivir desto e para gañarme a vida nos escenarios, que é onde máis me gusta estar. Pero quizáis porque tives a encher un goco que aquí en Galicia non tiñamos. Unha muller que lidera unha banda que canta en galego e que canta en galego música que non é música tradicional galega. Sí, bueno, que viñen a encher un montón de ocos, a verdad. Entón, se non era por unha, tiña que ser pola outra. E viñen a encher o oco de varios xéneros musicais, sobre todo do concepto musical heteroxéneo que existe dentro dos cantautores un pouco menos ortodoxos dentro do panorama internacional, pero que aquí non existía, non? Bueno, en xeral, a canción de autor está moi devaluada a nivel universal, pero, bueno, digamos que aquí casi nos temos que remontar para buscar
os meus antecesores, por así decirlo, os anos 70 de aquí, ¿no? Así, eu compárome con Fuxan e con esa xente que fixo pues, o mismo que fixo Jara en Venezuela. En Venezuela, en Chile. Pero, en xeral, ademais disso, creo que a música americana aquí era basicamente rock máis moderno. Hai moito blues e sigue habendo moito blues, pero basicamente faise en inglés. Pero eso non é un problema de Galicia, eso... Sempre será, digo o mesmo, sí. Ti, en calquera cidade, en calquera grande capital do mundo, agora mesmo, contemos de cantos concertos de blues están dando agora mesmo e de rock and roll, cantos están dando nas linguas autóctonas, nas linguas francas de cada estado. Hai un 90, 95% probablemente que se estean dando en inglés, non é aquí só, non? A hexemonía lingüística opera en todo o mundo e o inglés é a lingua dos medios por excelencia e da música tamén, non? E ademais o oco de non tanto de o mellor unha tía que lidera unha banda, porque aí está Uxía Pedreira, que é unha líder nata e lidera Marfulo, Uxía Senlle, que bueno, dentro de que ela é o seu nome, é moi líder, é unha tía, vamos, que bueno, mándolle un bico desde aquí porque como a miña irmá maior querolle moito, e é unha tía con un carácter brutal e con unha capacidade de liderazgo total desde ademais a educación e a elegancia, ¿no? Pero sí, un pouco unha tía da rúa, ¿no? Unha tipa, ¿no? Como dixo eu, son unha tipa da rúa, unha tía do barrio, e realmente sigo sendo iso totalmente e sono no escenario. E eu creo que iso tamén faltaba, creo que hai un mogollón de tías que se identifican con iso, cunha tía, ¿no? E en xeral as mulleres se nos impón un pouco máis a figura de damas, de divas, de bueno, en xeral non quero decir artificioso, pero sí un pouco menos de rúa, menos de rúa, e eu son de rúa total, vamos. Hai unha frase que a mí me encanta, que di que non tes a culpa nin de ser muller nin de ser galega. Sí, sempre digo que non teño culpa de ser muller nin galega, que simplemente tiven sorte, ¿no? Porque estou moi orgullosa de ser muller e de ser galega. Sempre a veces teño colegas, é verdade, e digo, joe, que putada, ¿no? Non poder ser unha tía, sempre digo, ¿no? Para min é maravilloso ser unha muller, impóñensenos máis loitas, ti sábelo, ¿no? E dentro do teu gremio, pues exactamente igual que do meu. Ti tens que facer 5 veces o teu traballo mellor que un home para que te valoren igual, ¿no? Pero bueno, molamos máis. Pero en riba dun escenario, ti crees que esta parte de identificarse contigo como unha muller de rúa, como ti dices, como unha tía de barrio, dáse máis no lado feminino ou tamén no masculino? Esa identificación tamén existe no público. Eu creo que no lado feminino se dá moitísima identificación, digamos que é máis primaria esa identificación, e no lado masculino, eu creo que igual non hai identificación, porque hai unha barreira, bueno, que é ínfima, pero existe unha barreira, que é dicir, un tío suele identificarse con outro tío, non con unha tía, pero que lle gustan as tías un pouco máis rabudas, non? Como disti, como me definiu Xurxo e que me quedou así un pouquinho, un pouco máis rabudas, un pouco máis... Xa non a nivel de contido, non? Porque moitas veces redúcese todo ao rollo contestatario, que sí, por suposto, son contestatario desde que nacín, vamos, non esperei a ser cantante, pero... digamos, nas formas, ¿no? Un pouco máis solta, máis... Bueno, máis rabuda, se quere, sí. Eu, si quero cantar cas pernas abertas, canto cas pernas abertas, e si quero pejar unha patada no chan, pejo, sin ningún tipo de problema, ¿no? E eu creo que eso, a xente, moitas veces, o que quere ver no escenario é verdade, simplemente a verdade, ¿no? E hai grandes mulleres maravillosas que son elegantes de verdade, pero eu, se fixese iso, non sería de verdade. Eu de verdade son o que ves. Esa honestidade ti crees que é algo que o público valora? Sí, pero iso está se valorando en todas as artes. Eu creo que iso, eu creo que a honestidade é básica. Eu creo que, sempre digo, se ti non tes sangue non podes donalo porque non tes, e se ti non tes paixón non podes transmitila. E se a transmisión está mediatizada con demasiado artificio, pois chega un momento que perde interese, porque eu creo que o artificio o que realmente acaba eclipsando ao contido real que é o que interesa e que é o contido artístico, ao final. Todo isto comeza con Chámalle Xi, sabíamos antes nese perfil, a partir de aí decides comezar a traballar, chegades a ese concurso, imos chegar a ese nome propio, o de Santiago Segurón, un concurso, un certame que se fai na Coruña e que supón un pouco un cambio de vida. Que dixo Santiago Segurón? Bueno, Santiago Segurón dixo que esta chica era bomba.
Sí, e ali empezou todo, a bomba, en realidade. Empezou todo ali, porque cando cantamos no escenario, pues, el viño veu detrás de bambalinas, se deu unha preta así moi grande e dixo, eres la bomba, niña, eres la bomba. ¿No? E entón, supoño que, hombre, no, é lógico, evidentemente, que alguén como Santiago Auserón diga algo bo de claro. Calquera, vai facer que a xente pues, centre un pouco o seu interese nesa persoa. E neste caso, pues, dixo de min tamén, un pouco por todo, tamén porque nós nos presentábamos con Canto aquí, Canto na Habana, que é unha canción que vai agora que vai neste disco, neste disco, sí. E que el estivo moito tempo en Cuba estudiando, de feito, en La Huella Sonora, que hai moitas cancións que teñen mogollón de sustrato aí cubano, e ele é unha apaixonada da música cubana e africana, e entonces víase un pouco plumero aí con o noso tema que sí, guiñábanos un pouco aí o ollo sempre, pero influiu moito sobre todo en que os medios che desen cobertura. Pero creo que pasa en todos os sitios, cando alguén... Cando hai un padriño así, claro. Sí. Bueno, falas de Canto aquí, Canto na Habana, que é outra prova do ecléctica que é a música que ti faz, porque antes falabas de rock, falabas de blues, pero Canto aquí, Canto na Habana é música latina pura e dura e atopamos outras cancións que son prácticamente, pois, algúns soan case como unha rancheira. Sí, no, é unha rancheira. Hai unha que é unha rancheira total e absolutamente. Hasta foi composta en estado de ebriedade, como a maioría das rancheiras. Entonces, é unha rancheira... Mexicana pura e dura. Sí, desde o seu nacemento, sí, sí. No, hai moitísima música sudamericana, bueno, digamos, os sons son sudamericanos, porque a mí me encanta a música hispanoamericana, porque eu me criei cos meus avós e con miña nai e cos meus avós, e escoitei moitísima música da que escoitaban eles, non? E despois, con 15 ou 16 anos, eu creo que unha das persoas que a mí me cambiou a vida foi Víctor Jara, non? A primeira vez, acordarime sempre, a primeira vez que escoitei a Desalambrar, non? Cando escoitei a Desalambrar, para min foi un... Foi só equiparable a cando escoitei a Janis Joplin por primeira vez, e empecé a buscar música, que é algo que sigo facendo a diario. Buscar música? Sí, sí, eu todas as semanas, cando atopo algo que a mí me gusta, busco e escoito, bueno, no Spotify, pues, toda a discografía, si me gusta, pues, compro os discos, e intento sempre descubrir máis e máis música, no, de agora e de antes. O sea, de agora, gustame tamén escoitar música de agora, porque eu son bastante clasicota aí, non? Son moito da música anterior aos 80, e todo o que sexa posterior a esa década casi é sona ás décadas anteriores, claro. Non? Pero sí me gusta descubrir música agora e gustame moito a visión que teñen da música que a mí me gusta de aquela época, cantantes novas pois como Concha Buica, por exemplo, non? Moitas voces que están recuperando desde unha visión actual un sabor clásico que é bonito e que creo que se está difuminando demasiado todo en este posmodernismo artístico no que vivimos, que parece que xa non hai nada, a min cóstame. Escoito música nova e digo, isto que é, sabes? Cóstame... Bueno, igual é a miña ignorancia. Pero ti necesitas ter, polo tanto, cando escoitas algo, cando, imagino tamén cando compós, ter un pouco unha idea detrás de cal é a liña musical que te leva aí. Home, non ten que ser unha categorización estricta. Non unha etiqueta. Non unha etiqueta. Pero, home, unha cousa, escoitando non o necesito, escoitando podo simplemente guiarme como calquera outra persona pola miña intuición ou polo meu gusto aí visceral, non? Pero a hora de compoñer, sí, sobre todo porque ti cando compós e tes que tocalo cunha banda, tes que explicarles que é o que queres, non? Non pode... Pero bueno, eu deixo mogollón de chance a eles que son uns cracks. Bueno, podo dicir, son Tito Calviño a guitarra, Fran Sanz ao baixo e Marcos Pazo a batera, que son tres animais que fan sonar todo mellor do que a mí me sona na cabeza cando o compoño. Que te soa a ti na cabeza? Porque antes dicías, falábamos de rock, falabas dos teus avós, da tua nai, cos que ti te crías, e hai toda unha herdanza que chega deles do que escoitas con eles de pequena, entendo, e do que despois te ibas escollendo tamén. Que escoitas ti? Uf, eu escoito de todo. Escoito música clásica, por exemplo, a última vez, nunha entrevista, dixeronme, que viñes escoitando hoxe? Digo, pois mira, María Dolores Pradera viñen escoitando no coche. Escoito de todo, escoito música clásica, escoito rock and roll e blues, escoito moita música de autor, cantautores máis míticos, non? Un dos meus cantautores favoritos é Sabina, que precisamente se caracteriza tamén por ser un cantautor que eu mismo fai un rock and roll que unha rancheira, sí, tamén. E gustame mogollón as músicas tradicionais, en xeral,
o blues en música tradicional, e o flamenco gustame moitísimo, por exemplo, gustame moito determinados paus do flamenco, escoito mogollón fandangos, por exemplo, de Huelva, ou Alegrías de Cádiz, son cousas que me gusta moito escoitar. Gustame moito a música tradicional argentina, cubana e colombiana principalmente. E gustame moito a música tradicional galega. Non son tan folky como tradicional. Eu hai que reconocer. Porque que... ti ves de aí, en realidad. Sí, de aí. Sí, sí, eu veño de... Que o primeiro que te aprendas a cantar ou a tocar? Eu aprendín primeiro a bailar. A bailar. Tradicional, sí. E despois aprendín a tocar a gaita e a pandeireta. A ser... Fun pandereteira e gaiteira. E despois fun aprendendo pouco a pouco outras cousas. Pero realmente non aprendín ninguna, non? Me aprendí de moito máis que nada. Bueno, hai un pouco. Botei moitos anos, até os 20 anos. Despois seguín, pero dando clases, dando aulas de baile e de música tradicional, que é un... apaixóname. Eu sempre digo que... E, ademais, digo moito nos concertos, digo que vivimos así un pouco nun mundo moi snob, non? No, bueno, no, que, pero en todos os ámbitos, é dicir, non é no da música, na música especialmente, pero bueno, en todos, no que parece que solo mola o que as tendencias pues, que marca o mainstream, non? Entón, se faz rock, se faz blues, se faz todo este rollo, pues molas porque eres guai, tal e tumba, non? Pero se faz música tradicional galega, pois eres, ai, non mola, non? É así un pouco, sabes? Entón, eu digo, ostras, é unha ignorancia. O sea, xa aparte de ser moi despreciativo e moi cuadriculado, é unha ignorancia supina, porque realmente a música, o rock and roll, que é unha das a música por excelencia dos medios, o sea, a música, os rock stars, non? Ahora, calquera persona que sexa moi coñecida chamase rock star. Sí. Ese é o termo que utilizan os americanos. Pois, o rock vendo blues, e o blues é unha música tradicional. Eu sempre digo que a única diferencia que hai entre a gorxa que canta blues e a gorxa que canta muiñeira é que a gorxa que canta blues acaba nunhas máis que recollen algodón e a gorxa que canta muiñeira acaba nunhas máis que recollen patacas. Pero a ligación ca terra é a mesma. Emocionalmente e físicamente. Hai unha ligación total de esclavitude e unha vida de esclavitude total de xente que viviu anquilosada e que eran escravos. O sea, legal ou ilegalmente. A mí me dá igual que lle miraran os dentes ou non lles miraran. Era xente que vivía de sol a sol traballando e que realmente o seu, a música era para eles o que é na súa orixe, no? Que é unha manifestación espontánea de unha necesidade primaria do ser humano que é a necesidade de vida lúdica en comunidade, no? E iso é o que nas músicas de raíz, por eso é tan... Por eso hai algunhas músicas de raíz que volven locos a todo o mundo, claro. Por eso os xaponeses viran chalados cando ven bailar a un tipo flamenco, ¿no? Eu creo que, porque independentemente de que non estesen familiarizados en primeira instancia con unha xestualidade ou con unha coreografía, hai algo que se salde aí, ¿no? E eu teño cantado música tradicional, por exemplo, cando fixen o Cantos na Maré, acórdome que, bueno, sí, eu cantei ali os meus temas e o Rui Veloso, que Rui Veloso en Brasil enche estadios, o sea, sí. ¿No? O Rui Veloso dixo, ah, sí, moi ben, tal, o sea, gustelle, pero bueno, normal, ¿no? Vamos, que era prescindible, supoño. Pero cando lle cantei un cantar tradicional, o tío quedou tan flipado que me dixo, a ver, podesme volver a cantar, por favor, que che vou a gravar co móvil. Xo, ti cantas isto nun estadio e eso vense abaixo. E me dicía, pero é galego? E dixo, claro que é galego. Cantemos de todo. Falando de galego, falando de terra e falando de raíz, antes se falaba de prexuicios na música e nos queremos falar tamén de prexuicios coa lingua, porque esta é unha das cuestións, antes nos dicía que non tiña máis remedio que ser muller e que ser galega, e precisamente por iso, porque fala en galego, canta tamén en galego. Non é a única, cada vez máis estamos a saltar un pouquiño esa fronteira que vai da música máis tradicional, que é a que se canta habitualmente en galego, a unha música que non ten esa raíz, pero que se pode cantar, que se pode tocar tamén en galego, como estas. Que a gaita é un dos nosos símbolos, ninguén o dubida, igual que ninguén dubida de que o folk levou Galicia a todos os recunchos do mundo. Pero a nosa música vai moito máis aló e desde o rincón noroeste tócanse con éxito todos os paus. E que non só de Muiñeira, vive o músico galego. Que yo digan senón a Víctor Aneiros, que desde Ferrolterra sacou da manga un blues rock con sabor galaico coñecido dentro e fora de España. Con acento ferrolán triunfa tamén Andrés Suárez, un dos cantautores revelación desta tempada, con pouco ou nada que envexar ao gran Quique González. Voy a tener que volver a pedir que non me pasen llamadas, ya ves. No hay más que un cuerpo en el suelo pensando en tu aliento que empieza a gemir. Vas a tener que volver, o no sé si esta noche habrá concierto.
Ese nin se quer abrir la boca, o trío Sunra convértese na mellor mostra de que o jazz galego é internacional. As mil maravillas levanse o galego e o hip-hop. Luzo, Malandrómeda ou Juanito Brothers son algúns dos exemplos dunha corrente que ten como grandes pioneiros aos tíos que te crían. O pop tamén marida ben coa nosa personalidade, desde o aire máis indie de Fanny e Alexander. Escribías na última despedida. O máis electrónico de Proxecto Mourente. Nunca son descoñecidos. Pasando polo autodenominado Power Pop Gamberro Luminoso de The Omens. Fuxiré por un desahogue. Rizando o rizo, desde Galicia tamén podemos exportar o que podería definirse como agropunk mestizo de Sacha na Horta. Busco amante, jaleco falante, que me entre con retranca importante. E para rematar, un pouco de sonido festeiro e verbeneiro dos imprescindibles La Matumbá. Andan os ánimos moi quentes e os ritmos insolentes non deixan de soar. Moitas bandas sonoras para elixir este verán, todas con selo galego. Pasa o tempo indiferente, sería de dementes deixarnos atrapar pola rede que nos deixa bailar e que nos botan por riba. Son algunhas das músicas que se fan e que se cantan en galego. Eu teño unha pregunta. Cantas veces te gustaría que, en vez de preguntarte eu, por exemplo, ti por que cantas en galego e preguntasen a outros e ti por que non cantas en galego se o que falas? No, o que me gustaría sería que a xente que fai esa pregunta entendese, que facerlle esa pregunta, que facerlle a pregunta por que cantas en inglés a Adele, non? Un pouco ridícula. Claro. No, eu creo que cada quen pode cantar no que quere, pero que é moito máis pertinente preguntarme a min se cantas en inglés, por que canto en inglés, que por que canto en galego. Pero eu decidín que vou a plaxear a resposta que deu Xoxo Souto, que é a mellor resposta que deu nunca, porque cando lle preguntaron por que cantades en galego os diplomáticos de Monte Alto, Xoxo Souto dixo por razóns estrictamente comerciais. Esa vai ser a miña resposta a partir de agora. Comercial porque vendes máis ou porque gusta a frase? No, bueno, porque gusta a frase. Digo, a ver se así xa non deixan me preguntan máis. Sí, digo, procesos estritamente comerciais. De todas formas, se teño que preguntar, falando de galego, falando de como soa a música en galego, moitas veces hai xente que aquí en España, non só en Galicia, no resto do país, cando lle preguntan, e ti por que cantas en inglés, dí que soa mellor? É máis musical, cuadra mellor con este tipo de ritmo? Oh, non quero resultar desagradable, pero... Non sei que coñecementos de fonética ten a xente que utiliza ese tipo de excusas, porque son excusas, porque non son argumentacións. Sí que é certo que por exemplo, o inglés é unha lingua moi oclusiva, ten moitos fonemas oclusivos finais, non? É moi rítmica, non? Pero tamén non é o portugués, por exemplo, o portugués de Portugal, e sería máis lóxico que aquí a xente o fixense en portugués se esa fose a razón. A razón é, clarísimamente, que é a lingua da música por excelencia agora mesmo. Noutro momento foron outras, foi o francés, no seu momento era como unha lingua moi in, no? Moi cool e este rollo. Agora mesmo, se queres vender, tens que entrar nun mercado que a todos os níveis é un mercado dominado pola cultura anglosaxona. A todos os níveis. Eso é como se unha persona que monta unha hamburguesería lle preguntas por que monta unha hamburguesería e che di no, porque íbamos montar unha tenda de albóndigas, pero non nos collían na nevera. Esta é a historia, non? Que dirías, tío, home, claro, pode ser por eso, pero vai ser que non, non? É porque se vende máis, porque a xente compra un producto que lle recorda aos produtos que eles identifican co glamour, co status máis alto que se pode imaginar, no? Que son pues, o status pues, dos artistas universais. E os artistas universais son anglosaxóns, son xente que canta en inglés. Entón, queren ser iso. Se eles realmente quixesen ser o que son eles, non creo que fixesen o que fan, porque a min personalmente, non digo a totalidade, pero 85% de grupos que fan música en inglés, eu non levaría a miña familia inglés a velos porque non nos entenderían.
esa familia inglesa tamén ten parte de culpa na herdanza musical que dites. Non a miña familia en concreto, senón que, bueno, meus avós e meu pai pasaron moitos anos ali, foron emigrantes nos anos 60, nun momento ademais onde a música estaba... Claro. Sí, bueno, no sei, un máximo esplendor porque bueno, barro para casa, ¿no? A mí me gustaba moito esa década e na miña casa había moita música e había moitísima música que ao mellor non era habitual que houvese aquí no estado nos anos 60, ¿no? É dicir, aquí a xente non tiña, o sea, os discos que eu teño unha colección de vinilos de máis de 200 vinilos do meu pai e son, pois, eu teño discos orixinais de dos Rolling, de Dylan, de dos Beatles, de Alan Parsons Project, de Bowie, de moita xente que de Joplin e de moita xente, pois que aquí houve que esperar unha transición política para que pejasen duro. Falábamos antes de prexuízos coa lingua, de prexuízos tamén con etiquetas con respecto ao tipo de música que ti faz ou o montón de músicas que ti faz, pero hai outro tipo de prexuízos que a mí tamén me chaman a atención. En este caso teñen que ver co da protesta. Antes dicías que o tema de canción de autor dá un pouco como de prurito. Hai xente que parece que lle dá alerxia. Canción de autor, a mí isto soa un pouquiño a un tema máis político dos anos 70 e tal, dame un pouco máis de pereza. Cantas veces te din, pero isto de protestar, ti por que protestas? Traio protesto porque me parece que o mundo está para protestar. Eu creo que sí. E creo que o termo de canción de autor está moi devaluada, está moi devaluado. O termo cantautor parece que eso fai ilusión. Sona rancio, sí. ¿No? Sona rancio e non é rancio. O cantautor non é máis que unha persoa que escribe, que canta o que escribe, ¿no? E que normalmente sí que ten unha ligación máis directa, máis individual, digamos, co contexto que en que vive e, bueno, polo xeral suele cantar un pouco máis, digamos, temas máis profundos, máis que necesariamente protesta, suele profundizar máis, non? En xeral podemos dicir que o rock and roll é unha música no que as letras suelen ser máis lúdicas que de outro tipo, non? En xeral. Claro. Naciu como iso, xa. Pero, realmente, que me preguntabas que me funda? Por que protestas ti? Ah, por que protesto eu? Eu protesto porque a cousa está moi mal, hai que protestar. Eu creo que, bueno, eu protesto porque a mí me sal, o sea, vamos a ser sinceras. A parte rauda de ses. Sí, sí, eu non protesto porque me suba ningún carro de protesta, primeiro non o hai, e aunque o hai non me subir, non, aunque o vese non me subiría porque me parece que donde todos pensan igual, ningún pensa. E a mí non me interesa ningún carro, ni ningún acrónimo, ni nada polo estilo. Pero creo que hai moitísimas cousas polas que protestar. E creo que, máis que protestar, eu o que fago é expoñer. Eu o único que fago é expoñer a realidade. Non, eu non son a hippie flautica que diga revolución, revolución, desde un punto de vista gratuito que eu aborrezo tanto como a Mario Vaquerizo. O sea, non vayas a pensar, eu aborrezo ese rollo. Me parece cansino, sabes? Dame igual que sí, se poñan un quinacho como que se poñan un rollo así, dame igual, me parece igualmente ridículo. Creo que o que a mí me gusta, a mí me gustan más cosas naturais, de moi diferentes tipos, pero naturais, non o postureo. E o postureo aquí hai, na música hai, no, desde un lado, desde o lado máis glam e máis vacuo, até o rollo que se viste de protesta, cando ten de protesta o que teño de modelo de pasarela, ¿no? E a min jorábame un pouco máis os segundos porque son os que me danan a min directamente, porque me confunden moitas veces con iso e eu non son iso. Eu expoño un rollo, que pasa? Que actualmente todo, simplemente dicer que falar dunha realidade non xusta, só falala, só expoñela, é considerado protestar. Chegamos a ese punto. Chegamos ao punto en que nos medios, se ti dis que está pasando algo, considerase unha denuncia, pero pexorativamente. Considerase unha denuncia pexorativamente. Incluso, chegamos ao punto en que dicer a verdade se considera un ataque ao sistema. E eu creo que eso non é aquí só, ¿eh? Eso creo que en todo o mundo. En todo o mundo. En todo o mundo. Bueno, pois ataques, verdades, esta parte rabuda de ses, esta parte tamén honesta, esta muller coruñesa, vais a ver
en Coruña, precisamente, en Monte Alto, tes o próximo concerto, non? Día 13, non queremos deixar esa parte tamén de axenda antes de rematarses, porque estará en Monte Alto día 13 e despois no Festival da Luz, en Boimorto, día 15. Sí, sí, dúas das datas que máis ilusión me fan. Bueno, pois aquí na Coruña, na súa cidade, despois en Boimorto, nesa cita do Festival da Luz, de Luz Casal, en Boimorto. Ses, moitísimas gracias por estar con nós, todo un prazer, como sempre, falar mes. Contigo. Nos, despois de falar con Ses, imos a facer un pouquiño de turismo antes de facer unha pausa e voltar cos temas de actualidade. Non saberemos se os nosos convidados van protestar, expoñer ou poñerse raudos, como a nosa invitada, pero será despois desta pequena pausa. From Amsterdam. Madrid. De Burgos. De Estados Unidos. De Barcelona. De Madrid. De Valencia. De Madrid. People, de gentes. Todo menos el tiempo, el marisco. Lo del comer y el paisaje y la gente son tres cosas a destacar de Galicia. El agua un poco fría, ¿eh? Hay que poner el calentador. La gente lo mejor, yo creo. Pues sé que es del Partido Popular, pero no caigo ahora mismo en el nombre. No lo sé. ¿Qué se llama el de la gafa? El que, pero es el que descubrieron que estaba, que era amigo de... Me han dicho que era en tu vida. Fijo. ¿Ah? Pues, ah. Aquí de Celta, del Real Club Celta de Vigo, no tiene nada que ver. La capital de Galicia. Destacado puerto del mar Cantábrico. ¿La? Atlántico, perdón, Atlántico. La sede del Real Club Celta. No, la capital de... Joder, qué susto, que viene la guerra. Es la capital de la autonomía, ¿no? ¿La ciudad de la cultura? No, no me suena, hijo. De sitios donde se dan conferencias interesantes, actuales. La ciudad de la cultura es uno de los mayores errores que yo le atribuyo a Fraga y que forman parte de la egocultura que se desarrolla en Galicia. Supongo que es la primera alcaldesa de la ciudad. Una heroína. Una heroína. Sí. Heroína. Un faro. Big lighthouse. It was built by the Romans many, many years ago. Y ahora mismo, pues es ya patrimonio de la humanidad. It's the big lighthouse. Faro. Parque de atracciones, no. A lighthouse. Un faro, yo creo. Yo creo que es un faro. Yo pensaba que Mariano era de Ponte de Hume, pero no es cierto y creo que es de por aquí. ¿Será Mariano? Pues será Mariano Rajoy. Cañita brava, no lo puedo creer. Muy bien.